respecto ao tema de por qué decidimos que fora unha persoa que compareciera para esta contestación, pensamos que precisamente era o contrario, que era máis axeitado neste caso, que non fora unha persoa que formara parte da Comisión da Bioética, por tanto, unha persoa que pode ter unha información sesgada das diferencias de opinións que pode existir dentro desa comisión, e que fora unha persoa de fora a que lles plantexara o que a Consellería ten feito respecto a este tema en concreto. En caso, non deixa de sorprenderme que na última reunión, ou na última, perdón, sesión desta comisión quinta que eu asistí, se me reprochou que non contestara nada ou non indicara nada respecto ao que estaba a acontecer a Comisión de Bioética, e hoxe parece que non é procedente que sexa eu quen fale da Comisión de Bioética. Calquera caso, consideramos que é máis axeitado precisamente que fora unha persoa de fora da comisión e non unha persoa de dentro da comisión. En calquera caso, sí que teño que comenzar indicando que o que consideramos positivo é que alrededor desta polémica suscitada é que se teña falado da bioética, algo que non é habitual e que consideramos que é moi, moi importante, ou por lo menos un elemento positivo, que se teña falado nestos momentos da bioética. Un campo de coñecemento interdisciplinar que coñecen que é limítrofe con moitas outras áreas, un área de fronteira habitual e a de calidade asistencial, un área no que se teñen instaurados moitos sistemas, algo que se teñe traballado moito nos sistemas sanitarios, pero que realmente dentro da súa valoración non é algo que debería considerarse como algo ou un término absoluto, sino un término relativo. Al final, a calidade asistencial é algo valorativo, non pode ou non debería valorarse exclusivamente en criterios técnicos, de índices de infeccións nosocomiais ou de índices determinados aplicados para esa valoración, sino tamén deberían incluir tamén preferencias persoais. En este caso, é precisamente a bioética a que pode recoxer esos conflictos que poden existir entre as preferencias sociais e individuais e o que está, por tanto, a aportar a bioética como mellora nesa valoración da calidade asistencial. Coñecen que a bioética en España é algo incluído de unha forma tardía, primeiro incluíso no terreo da investigación, coa definición de competencias e funcionamientos dos comités éticos de investigación clínica, e posteriormente foi incluíndose no ámbito asistencial coa creación dos comités éticos asistenciais. Precisamente neste caso, na Comunidade Autónoma de Galicia, o decreto 177/2000, o decreto polo que se regula a creación e autorización dos comités de ética asistencial, é o que dispuso na súa disposición adicional que a necesidade da Consellería regular a creación, composición e funcións dunha Comisión Galega de Bioética con ámbito xeográfico da Comunidade Autónoma que actuará como órgano asesor da Consellería nesta materia. Por iso, precisamente, na orden a 13 de febreiro de 2001, creouse esa Comisión Galega de Bioética como un órgano colexiado de carácter permanente, consultivo, dependente da Consellería de Sanidad, en ese momento adscrito á Dirección Xeral de Asistencia Sanitaria do Servicio Galego de Saúde. Esta orde foi modificada posteriormente, no 2006, o 13 de xullo de 2006, fundamentalmente por dous causas, para incluir a dependencia ou a adscrición a Secretaría Xeral do Servicio Galego de Saúde e designar tamén como presidente de dita comisión o Secretario Xeral do Servicio Galego de Saúde ou persona en quen delegase. E posteriormente foi modificada de novo pola orden de 25 de xuño de 2010 para escribir ya de novo a Dirección de Asistencia Sanitaria do Servicio Galego de Saúde e designar como presidente pues, ao director, a persoa titular da Dirección de Asistencia Sanitaria. Tamén para modificar un tema respecto ao tempo de designación dos membros da comisión, levándolo un prazo máximo de 3 anos. En calquera caso, esta comisión, dende esa modificación feita por esa orden de xuño de 2010, é unha comisión que tivo un incremento moi significativo de actividade. Un incremento moi significativo de actividade que se reflexou, entre outras cosas, na aprobación dun propio regulamento interno de funcionamento, un regulamento interno que a comisión aprobou el 24 de novembro de 2010, e pola que se rixe o seu funcionamento, por la propia celebración de actividades, reunións e sesións da propia comisión,
creo que ayer ante o Parlamento ya se indicó, señora Prado, que esta comisión reuniuse dende o 2010 42 ocasións, 41 sesións ordinarias e unha sesión extraordinaria. Durante o goberno bipartito, esta comisión que existía se reunise en unha ocasión. En unha ocasión. Por tanto, a diferencia de actividade absolutamente explicativa sencillamente con esos datos. Tamén aprobou desde ese momento dictámenes, resolucións. O primeiro documento que se publicou foi aprobado 23 de febrero de 2011, foi o documento de ética da prescripción, aprobado con esa data por esta comisión. Siguieron outros informes, o informe de intimidade e confidencialidade, un documento sobre a bioética como instrumento de calidade para a atención sanitaria e o sistema público de saúde, o documento sobre a confidencialidade de a bioética, e finalmente o documento denominado desigualdade de asistencia, que finalmente foi publicado, se atopa en estos momentos a disposición na página web do Sergas, das señoras e señores diputados e de todos os cidadáns que consideren que teñen que consultarlo. Pero, bueno, é evidente e coñecido que tras a elaboración deste último informe se teñen producidas, manifestadas posturas discrepantes dentro da comisión sobre a necesidade de publicación ou non deste informe. En primeiro lugar, debe indicarse que non existe unha obrigatoriedade da publicación dos informes da comisión. As funcións da comisión son funcións de asesoramento, orientación interna, realización, informes, estudios, pero non está previsto dentro das normas da súa creación a obligatoriedade da publicación dos informes. Es máis, no regulamento interno da Comisión de Bioética, que se recolle un artigo específico sobre a elaboración de dictámenes, informes, propostas e recomendacións de estudios, e un regulamento que foi aprobado pola propia Comisión, dentro dese artigo o único que se recolle respecto aos informes finalmente é que os instrumentos, unha vez aprobados por el Pleno xunto cos votos particulares que en seu momento puideran existir, se remitirían ao órgano solicitante, pero nada fala tampouco respecto á obligatoriedade ou non de esa publicación. Calquera caso, neste, é certo que era unha costumbre dende o 2010 que se estaba a facer de publicación dos distintos informes e dictámenes que se estaban a traballar. Neste caso, tamén é certo que non existía unha unanimidade dentro dos membros da comisión sobre a pertinencia da publicación do informe ou non, tendo en conta, sobre todo, que outros estudios publicados, como o da ética da prescripción ou informe sobre a intimidade e confidencialidade, contenían recomendacións dirixidas a aplicar por distintos profesionais do Servicio Galego de Saúde, mentras que este último informe non contenía ese tipo de recomendacións específicas dirixidas aos profesionais do Servicio Galego de Saúde, como si tenían esos informes anteriores. En calquera caso, co obxecto de pechar estas discrepancias, o 10 de marzo de 2015 mantívose unha reunión cos distintos integrantes da Comisión Galega de Bioética, con todos, convocouse a todos, tanto os que tiñan presentado a proposta de renuncia como os que continuaban. No transcurso desa reunión analizouse con eles tanto o acontecido con este informe como o propio funcionamento da comisión, as posibles melloras que se poderían obter no seu funcionamento para tratar de obter unha maior independencia no seu funcionamento. Con este objetivo común de mellora, acordouse entre a Consellería de Sanidade e as persoas miembros desa comisión replantexar a propia orden que recolle o funcionamento da Comisión Galega de Bioética, es decir, revisar o seu funcionamento, o seu composición, plantexar si é adecuado que a presidencia a leve a cabo, como o acontece do ano 2001, un órgano administrativo, ou é preferible que sexa unha pues similar, por exemplo, como temos no Comité Ético de Ensaios Clínicos, que o propio a comisión a que establece a súa presidencia. Habería que modificar, en este caso tamén, o regulamento de funcionamento da comisión, pero en calquera caso acordouse un acordo sobre traballar neste sentido. E tamén
evidentemente, dentro de las funciones de la comisión, o fundamental era velar por la protección de los derechos fundamentales, proponer debates en la sociedad mediante la difusión de documentos. En ese caso, acordóse finalmente la convivencia de publicar finalmente o documento relativo a desigualdades que se tenía, como digo, ya publicado en la página web. Finalmente, trasladouse, como penso que obligado, a todos os membros integrantes desta Comisión de Bioética o agradecimento polo traballo que fixeron o que están a facer. Entendemos que un traballo, a participación destos comités, é un traballo voluntario que fan profesionais, neste caso, de distintas categorías, pero temos unha obriga como consellería e tamén penso que da sociedade en xeral de agradecer o traballo desinteresado que fan estas persoas e públicamente por eso reiterar o noso agradecimento neste caso. De momento, máis nada, moitas gracias. Moitas gracias, señor Fernández Campa. Señora Prado, ten vostede a palabra. Teño que recoñecer que me deixa asombrada, señor Fernández Campa. Por certo, antes de seguir co tema, gustaríame lembrarlle que na anterior, o 4 de marzo, compareceu vostede en esta comisión, e dixo que non tiña ningún problema en reunirse a veces que fixera falta cos traballadores e traballadoras de Povisa. A día de hoxe